Señoras y señores, muy buenas noches. Bienvenidos a Galicia Opina. El Parlamento de Galicia tiene esta legislatura la difícil tarea de investigar la fusión de Caixa Galicia y Caixa Nova, realizada hace ahora ya 3 años. El objetivo es muy simple, saber qué pasó para que en tan poco tiempo el panorama financiero de Galicia cambiara de manera radical. Del trabajo de esta comisión hablaremos con su presidente, con el diputado popular Miguel Santalices, que nos acompaña esta noche. ¿Qué tal? Muy buenas noches. Hola, don Miguel, ¿cómo está usted? Encantado de estar aquí bien, pues, con vos. Muy bien, le presento a los periodistas que me acompañan esta noche en esta entrevista. Está con nosotros nuestra colaboradora María Méndez. ¿Qué tal, María? ¿Cómo estás? Buenas noches. Buenas noches. En el otro extremo de la mesa, nuestro ya también colaborador, porque ya es un habitual casi, Martín Fernández. ¿Cómo estás, Martín? Buenas noches. Buenas noches. A su lado, nuestra también periodista ya habitual de esta mesa, Ana Peón. ¿Qué tal, Ana? ¿Cómo estás? Hola, buenas noches. Y finalmente el periodista, comentarista político, Pepe Castro. ¿Cómo estás, Pepe? Buenas Muy bien, noches. buenas noches. Bien. Señor Santalices, tal como figura en el encabezado de esta comisión, tiene como objetivo analizar, y cito textualmente, analizar y evaluar la evolución económica financiera de las antiguas cajas de ahorro y además establecer responsabilidades. Ustedes se han marcado, la comisión se ha marcado, ha tenido ya 2 reuniones, tengo entendido, se ha aprobado un plan de trabajo, se han marcado usted un plazo de 3 meses que finaliza a finales de julio. ¿Cómo van las cosas ahora? Van en la fase, hai que distinguir 2 aspectos aí. Un é o aspecto de, tal como acordou a comisión, só tuvemos 2 reunións, unha de comisión constitutiva, dos que íbamos a ser membros desa comisión, e outra donde a mesa desa comisión, que eu presido, lle presentou un plan de traballo. Entonces, este plan de traballo ten 2 fases ben diferenciadas. Unha fase aquela documentación que os diputados desa comisión necesitan estudiar, evaluar, para poder despois, de alguna maneira, formular as preguntas aos que van a ser os comparecientes, que teñen a obligación de comparecer nesa comisión, e, por outro lado, está o que son a propia fase de comparecencias. Entonces, estamos na fase de que, eu calculo que nuns días chegará ao Parlamento o que é a remisión de unha amplia documentación, estamos falando posiblemente de máis de 30 ou 35.000 folios, todo relativo ao proceso de fusión das caixas, todo relativo á documentación das caixas, e despois, cun tempo prudencial que eu creo que lle debemos de dar aos diputados desa comisión para que analicen e evalúen esa información, empezaríamos ca fase de comparecencias, que, como ben sabes, hubo un acuerdo unánime na comisión, tanto na documentación que se debe de analizar como nos comparecientes que deben de comparecer nesa comisión. En esa fase estamos, cun acordo, desde logo, unánime por parte dos grupos que integran hoxe a comisión. Esa cousa que me resulta interesante e enriquecedora de cara ao proceso final e ás conclusións que é o fin último que ten esa comisión, ¿no? Hablamos luego, después de esas conclusiones últimas. Me gustaría retomar esos comparecientes. Tengo aquí el listado, 45 personas que representan prácticamente a todos los agentes que han podido estar implicados. Tenemos a gente evidentemente conocida, como son los directores generales de las 2 cajas, José Luis Méndez y Fernández Galloso, pero tenemos a gente pues, como el propio presidente de la Xunta de Galicia, como el actual presidente de Nova Galicia Banco, José María Castellano, o como el antiguo gobernador del Banco de España, Miguel Ángel Fernández Ordóñez, o como el actual comisario de competencia, Joaquín Almunia. Tengo entendido que la comparecencia es obligatoria, ¿no? De hecho, me parece que está recogida, el delito de no comparecer está recogido en el Código Penal. Efectivamente. Un artículo do Código Penal, creo que é o 502, 504, me parece. 502 ou 504, sí, taxativamente recolle que aqueles membros que foran requeridos por a Comisión, tanto por asambleas legislativas como por Cortes Xerais, e non comparezcan, podrá ser de aplicación este artículo do Código Penal. Ahora ben, hai uns precedentes que non debemos de esquecer, non? Aquí hubo outra comisión de investigación, que foi a comisión de investigación, a de máis relevancia, posiblemente foi a do Prestige, donde foron requeridos tamén membros de un ámbito de actuación fora do que é o ámbito de actuación da comunidade autónoma.
recordo que a través de varios escritos algúns membros que foron requeridos non compareceron na comisión. Si hai unha obligación explícita de Aquiles que o ámbito de actuación da comunidade autónoma, o sea, que viven en Galicia e que tuveran responsabilidades en Galicia, que ejerceran funcións tanto de goberno como de control na comunidade autónoma, sí que teñen esa obligación específica. O outro está por delimitar, porque a Comisión do Prestige foi dende xa fai moitos anos e agora isto, bueno, verémolo. Eu de momento non teño ninguna negativa. ¿No? Aún no tiene ninguna negativa. Ninguna negativa. En el caso de la Comisión de Valencia, que también era por el tema de cajas, también estaban llamados a prestar declaración el comisario Almunia y también el exgobernador, no asistieron en ninguno de los dos casos. ¿Usted espera que en esos dos supuestos asistan o no? Non o sei. En todo caso, sí que os servicios xurídicos do Parlamento son suficientemente competentes como para saber o que teñen que facer nese caso, e aí estarei a expensas do que eles nese momento me asesoren. Eu o que teño claro é que, de momento, o único escrito que teño é o de un miembro que está chamado a esa comisión, que o que me dice é que, tendo en conta que está citado, habrá uns días que non está, que nos adaptemos, se é posible, aos días que ele este, pero non manifiesta o seu interés en non comparecer, todo o contrario, está disposto a comparecer, e iso tamén a Comisión debe de terlo en conta. Se o podemos facilitar, poremos un día que efectivamente ele poida estar nesa... ¿Serán públicas esas comparecencias? As comparecencias da Comisión de Investigación son públicas dende o momento que poden acceder todos os medios de comunicación. Por lo tanto, os medios de comunicación sí que teñen, aínda que taxativamente se consideran como secretas, é certo que os medios de comunicación poden acceder a esa comparecencia, por lo tanto podemos dar cuenta de lo que está ahí acontece. Y en cuanto a la documentación, porque bueno, hay documentos evidentemente están, yo creo que en la memoria de todos, de los medios evidentemente, pero también de muchísimos espectadores, ese célebre informe de la auditora, que es un poco el documento que dio luz verde a la fusión. Ese es uno de los documentos que la Comisión ha requerido, que la auditora tiene que presentar. ¿Ese documento será público? Vamos a ver, e hai que distinguir dos cosas. Habrá unha documentación que ven referenciada pola Xunta ou por as entidades que o remitan como documentación segreda. A esa documentación segreda solamente van a poder ter acceso os diputados, a salvedade de que ese documento non é difundible, e iso é a responsabilidade de cada diputado. Esa documentación vai estar nunha sala que a presidenta do Parlamento, ainda hoxe a mañá estuve con ela, habilitarase como unha sala onde sí os diputados podrán comprobar toda esa documentación, pero solamente os diputados. Aí non van a poder acceder ningún outra persona. Entonces esa é unha documentación segreda. Habrá outra documentación que non é segreda, e que poderá ser obxecto de debate incluso na propia comisión e que se poderán enterar todos os medios de comunicación. Penso que neste senso está ben artellado o que é o proceso dunha comisión de investigación, que, sendo unha comisión importante, ten algúns feitos diferenciais con outras comisións. Por exemplo, o feito de ter que acudir, por exemplo, o feito de saber que un non pode mentir nesa comisión, porque se un minte nesa comisión, e iso depois se demostra, incurre tamén no Código Penal, e se ademais é un cargo público, pois entra nunha situación moito máis complexa. A miña obligación vai ser advertirlle a xente en que situación están, en que comisión están e cuáles son as súas obligacións con respecto a esta Comisión Especial de Investigación. Hablaba usted al principio de responsabilidades. ¿Cuáles son las consecuencias una vez que la comisión indica quiénes son los responsables? ¿Qué puede pasar? Pois pode pasar de todo, porque a comisión vai a ser unha comisión profunda, a comisión quere esclarecer todo, a comisión non vai a deixar de lado o tema especial que está aí, que son os temas dos preferentes, a comisión tampouco vai a deixar de lado determinadas indemnizacións que se fixeron públicas e que, dende logo, pois entendemos que eso debe ser obxecto de análisis por parte da Comisión, e a Comisión ten unha función especial, e iso o van a ter que acordar todos os diputados que integren esa Comisión. De todo o analizado, tanto na documentación, como de todo o analizado despois dos comparecientes que pasen por esa Comisión,
esta comisión ten a capacidade, e o presidente, neste caso, que son eu, de oídos todos os portavoces, se é necesario, remitir ao Ministerio Fiscal as conclusións. Por lo tanto, é unha comisión que non debemos de esquecer que ten unha función importante. A vida conta da situación que estamos analizando e que é unha situación que eu entendo que é complexa, pero ten esa función especial, esa comisión de investigación que é por en conocimiento do Ministerio Fiscal e pedirlle que actúe ante un asunto que a comisión, se así o considera, pois que pode ser un asunto de gravedade. Por lo tanto, complexa esta comisión. Una última pregunta por mi parte. ¿Usted qué le diría a los muchos telespectadores que son escépticos con respecto al resultado de una comisión de estas características? Quiero decir, hemos conocido el ejercicio de muchísimas comisiones de investigación parlamentarias y la verdad es que da la sensación de que las cosas quedan más o menos igual como estaban, ¿no? Vamos a ver, eu veño dunha profesión humanista. Usted la va a defender, evidentemente, pero... Eu veño dunha profesión humanista e como tal profesión humanista os médicos temos ese sentimiento de que non me gustaría, e xo creo que xo afirmei en algunha ocasión, que esa comisión sea considerada como unha sala de tortura. Non. A mí me gustaría que esa comisión fora unha comisión absolutamente esclarecedora. Que os deputados e os portavoces que integran esa comisión cheguen ao fondo de onde deben de chegar. Que pasou coas preferentes? Foron engañados? Non foron engañados? Coa responsabilidade que pode haber nesa comisión con respecto ás indemnizacións. Eu creo que temos vos portavoces, e os portavoces deben de profundizar deso. A comisión nace fruto de un consenso de todos os grupos parlamentarios para chegar e deixarlle, e porlle á sociedade galega unha información de isto é o que pasou, estes poden ser os daños que se fixeron e esta é a función final da comisión. E ao mellor a función final da comisión é, despois de analizar todo, pois que non nos queda outra alternativa máis que remitilo ao Ministerio Fiscal. En todo caso, esta comisión ten que ser, por encima de todo, valiente. Valiente significa preguntar o que hai que preguntar. Ten que ser esclarecedora, ten que ser responsable e ten que pensar esta comisión que detrás hai moita xente que está sufrindo. Isto creo que é o fundamental e o origen desta comisión. Con ese ánimo nace a comisión. Vamos a ver cual é o devenir dela, porque o tempo que temos é máis ou menos marcado, non moito máis alá do mes de xulio. Bien, abrimos, si le parece, un turno de pregunta a mis compañeros. María, ¿quieres comenzar? Sí, señor Santalices, tendo en conta que o proceso de fusión das caixas fíxose, digamos, baixo o amparo dunha Real Decreto de Reestructuración Ordenada do sector bancario español, ou sexa, nun contexto moi amplio, e sen dúbida alentada polo propio Executivo galego, vostede non cree que é unha comisión que ten demasiadas aspiracións, pero que se vai quedar moi polo miúdo, tendo en conta que son ámbitos, digamos, que lle supera, non? O ámbito dunha reestructuración feita dende o ámbito nacional, evidentemente, unha, digamos, aspiración que tiña o propio goberno galego, entón? Bueno, vamos a ver, creo que o goberno galego tiña trazada un sendeiro. Nese sendeiro hubo confluencias por parte dos grupos da oposición e hubo desencontros. Eso nunca quedou absolutamente claro. Eu creo que esta comisión nace fruto do acordo de todos os grupos parlamentarios e ali expresaron as súas preocupacións e as súas inquedanzas. Eu creo que chegou o momento de decir acabouse a liorta política nesta cuestión, porque isto non vai máis. Eu creo que o que se trata é de recabar a maior información que se poida dar, ser claros e contundentes nesa información, porque rendimiento político deste asunto, a verdade é que se vai obtener máis ben pouco. Eu o que busco é que haya un rendimiento contundente para a xente que está sufrindo. E tamén moita xente está pedindo que haya un rendimiento desta comisión, algunha xente non está dicindo que neste sentido debemos ser claros e debemos ser contundentes con respecto a algunhas prácticas que se fixaron que non se tiñan que haber feito. Eu creo que este é o obxectivo desta comisión. E nese ánimo están traballando todos. O que ti apuntas é un proceso, digamos, económico, de macroeconomía, que eu, evidentemente, varme perdonar, non son un experto nesto, a mí me escollen como presidente da comisión un pouco amparándose na miña veteranía. Son o diputado
máis veterano do Grupo Parlamentario Popular, non o máis vello, cuidado, quero matizar isto, que tamén é moi importante. Sí, son o máis veterano, pero ainda teño 15 ou 16 que teñen máis anos que a mí. Quero dicir isto porque isto tamén é un tema importante, non? Entón, a mí me escollen un pouco por eso, porque fui un presidente moitos anos das comisións de sanidade, e considero ao meu grupo que teño unha certa experiencia por estar ocupando ahora tamén o cargo de vicepresidente do Parlamento no que pode ser un manexo dun debate de certa complejidade, non? Pero non por a miña experiencia en economía, que máis ben é nula neste aspecto, non? Entonces, pero bueno, eu vou con mellor ánimo, facilitarlle o traballo a todos os membros da comisión para que non teñan ningunha dúbida e que se poidan pronunciar claramente sobre unha cuestión que lle preocupa moito a ciudadanía. Pepe, adelante. Eu non desexaría outra cousa que estar nesa comisión, non como integrante da comisión, sino como persona que poidera preguntar ali. Usted falou de 35.000 folios que resumen máis ou menos a crisis do sistema financiero galaico, en este caso, non? Bueno, estes 35.000 folios, desde o meu punto de vista, resúmense en dous. Unhas consecuencias e unhas causas. As consecuencias son que as caixas están dinamitadas. Non existen. Os traballadores están no paro, con eres lamentables e tristes e dolorosos. Perdeuse a obra social e perdeuse ou agravouse a exclusión financiera. Estas son as consecuencias. E as causas están nos xestores, nos consellos de administración, que quero recordar que estaban integrados por políticos, por sindicalistas e por xentes da patronal tamén, do mundo empresarial. E, por suposto, está o Banco de España e a Xunta de Galicia, que tiña competencias. Estas son as causas da desfeita e do desastre. A miña pregunta é, non sería mellor que investigaran vostedes, o Banco de España e a Xunta de Galicia, exclusivamente, que son os últimos, e os políticos que estaban nos consellos de administración, que son os últimos responsables desta desfeita? Home, eu creo que se vai a relación de comparecientes, se ti a desmenuzas ben, aí están todos, están todos, Pero para decir o que lles conveña decir. No, cuidado con eso. No, para decir o que lle conveña é decir non. Para decir o que os portavoces da comisión con habilidade seipan preguntar. Eso é o importante. Nesas comisións hai que saber preguntar. E os portavoces, se son sagaces, e se o que queren buscar é realmente unha información, teñen a súa disposición, primeiro, unha documentación que poden analizar e despois poden facer as preguntas que consideren oportuno. Eu creo que, neste caso, vamos a dar o margen de confianza aos portavoces. Estamos falando de que os portavoces van a ser, digamos, os portavoces estrellas do Parlamento. Por lo tanto, eu penso que se esforzarán. Pero, señor Santarices, as causas da dinamitación, por decirlo vulgarmente, do sistema financiero galaico son clarísimas, non hai nada que investigar. Ustedes van a chegar á conclusión de que actuaron mal os xestores, punto primeiro, que actuaron mal os consellos de administración, onde estaban vostedes mismos, como políticos, sindicalistas e representantes da patronal. E van a chegar á conclusión de que o Banco de España fixo deixación das súas funcións e a Xunta de Galicia igual. E ao final, que? Que concluímos? Conclúyase cunhas responsabilidades. Eso, si eso termina no Ministerio Fiscal... Fiscal... E onde acaban as responsabilidades? No que marque o Ministerio Fiscal, que é o que ten que delimitalas. Claro, nós non somos quen para decir agora, oiga, vamos a supoñer que aquí hubo unha mala xestión neste asunto que ocasionou un problema tan grave como foi o das preferentes, ou que hubo unha mala xestión neste asunto que ocasionou pois esas indemnizacións que non houbera lugar a elas. Bueno, oiga, o Ministerio Fiscal aí ten que pronunciarse dunha maneira contundente. Vamos a ver como acaba todo isto. Eu creo que a investigación, esta é unha comisión de investigación política, no seno dun Parlamento, co que pretende esclarecer, ora, hai unhas posiblemente, e iso tendrán que acordalo todos os responsables da comisión, aí pode haber unhas responsabilidades penais, e isto sí que isto ten que ser por acordo dos portavoces. Eu aí non me vou a pronunciar, o único que puxen encima da mesa é que esta comisión ten a capacidade de por isto no xogar. Ora, claro, se usted o que me pregunta a min que o que a min, como persoa que non entende moito, neste momento me gustaría que quedara absolutamente claro e que se lle dera unha solución.
non teño ninguna dúbida, o tema das preferentes. Perdón, un segundo. O teño clarísimo, O único que digo, como apunte final, é que a comisión é manifiestamente inútil, porque encarece o fracaso e vai a xenerar gasto para o país sin chegar a ninguna determinación concreta. Esa é a miña opinión. Bueno, Como esperaremos, espectador. Pepe. Gasto, no, pero vamos, gasto... Pepe, de todas maneras, Bien. es un incrédulo con respecto a No, las comisiones bueno, parlamentarias, o sea, que non se preocupe. No, pero algo xa se Vamos acordou. Non pode haber políticos nunca máis nos consellos da Pero Administración. eso non o acordou a comisión, acordou o Acordouse- Goberno Central. No, e acordou no Parlamento tamén. Hai unha resolución do Parlamento que acorda que... É un paso, é un primer non hai paso. caixas, o sea que igual. No, pero hai outra... Bueno, depois falaremos disso. Eu non quero que se perda a obra social. Porque aquí, cando falamos de obra social, a obra social, aí o que temos que ser é o suficientemente generosos como para saber que a obra social, había unha obra social que pertenecía a Caixa Galicia e había unha obra social que pertenecía ao que era Caixa Nova. A obra social non é só obra pictórica, sendo moi importante. A obra social das caixas vai moito máis alá. E iso tamén é outro tema que hai que retomar. E o que non pode ser é que agora empecemos con estes localismos de que, como isto era Caixa Nova e a obra social está aquí, por exemplo, non podan todos os galegos disfrutar deso. Non, perdone. Isto é a obra social de todo Galicia. Diso podíamos falar horas. Podemos falar, sí. Horas. E a mí me gusta moito porque este é un tema... Bueno. Ana, adelante. Sí, buenas noches, señor Santalices. Decía usted que era uno de los diputados más veteranos, bueno, del Grupo Popular el más veterano. Usted ha vivido debates de mucha intensidad en el Parlamento de Galicia, por ejemplo, en la época de Manuel Fraga contra Xosé Manuel Beiras. Vivió también los años del bipartito en el que estaba el Partido Popular en la oposición. Y ahora esta etapa en la que vemos que en todos los plenos se suceden incidentes. ¿Cree usted que esta es la legislatura más crispada en el Parlamento de Galicia? Y una pregunta más, en ausencia de la presidenta Pilar Rojo, le toca a usted presidir las sesiones. ¿Es muy complicado presidir una sesión con un diputado como Xosé Manuel Beiras? Bueno, vamos a ver. Esta é a legislatura máis crispada? Indudablemente que sí. Esta é a legislatura máis crispada, pero máis crispada porque hai un grupo que arrastra os demais e se convirte no líder da crispación. Arrastran todos, e a min o outro día eu puxen, por exemplo, que foron todos a facer unha foto diante da construción do que é a maior infraestructura sanitaria que se está facendo en Galicia, que é o novo hospital público de Vigo, e eu dixen, vaya error estratégico acaban de cometer, porque foron todos detrás do líder Beiras e arrastraron hasta o propio alcalde de Vigo, o señor Caballero, que nunca quixo ir facer esa foto detrás da mole que supón o que el nunca quixo que se construíra porque o iniciou o goberno do PP. Entonces, ese error estratégico terá que a oposición saber como manexa. O que é ben certo é que o Parlamento perdeu moitísimo. Os debates que había con carga de profundidade, como eran debates de Xosé Manuel Beiras e debates do presidente Fraga, eran debates enriquecedores e de moitísima altura. E incluso se chegaron a grandes acordos na época de goberno do presidente Fraga. Pois isto é imposible, porque xa o propio líder de Alternativa Galega de Esquerdas basa a súa oposición en que non é realmente no Parlamento onde hai que facer a oposición. A oposición hai que facela na calle. E no Parlamento o que hai que facer é a escenificación de un cabreo que el supuestamente cree que é ali o sitio onde debe de plasmar. Con isto que se consigue? Que non debatamos sobre propostas. É curioso, no pleno estánse debatindo sobre determinadas propostas que ao mellor a sociedade non lle preocupa moito. Pero estamos facendo debates moito máis constructivos, por exemplo, nas comisións. O outro día na Comisión de Sanidade, sin ir máis lonxe, eu cheguei a un acordo coa portavoz do grupo parlamentario de Anova, de Ague, por unha cousa que me parece que é moi importante, que é que nos hospitais se podan ir implantando paulatinamente xornadas de tarde, en vez de facer peonadas. Eu creo que, se isto o podemos debatir sensatamente, pois sería unha cousa moi positiva para o Parlamento. Pero claro, ahora estamos nun momento que basar a oposición no insulto, basar
a oposición bueno, pois en facer un ruido, en copar os medios, bueno, pois chegará un momento en que hasta os outros grupos da oposición van a frenar a este señor porque os seus tempos que teñen, e é todo moi tabulado, que son os tempos que teñen das preguntas ao presidente, que é onde máis luce, están sendo absolutamente anulados por o señor Beiras. E el mesmo lle dá un abrazo a Jorquera, un abrazo que rompe todo o que é a pregunta que lle estaban facendo a Jorquera. Quedou olvidada a pregunta de Pachi, quedou olvidada a pregunta de Jorquera, e o único que sale pois, é o lío montado por... Non me parece que sea un parlamento enriquecedor neste momento. E creo que cambiarán a estrategia porque creo que... Le preguntaba también, ¿es muy difícil entonces presidir una sesión cuando está un diputado como Beiras con ese tipo de intervenciones e insultos? Vamos a ver, é difícil sempre presidir unha sesión se tú aplicas o reglamento en senso estricto, é moi difícil, porque os artículos son moi claros. Hai dous artículos que recollen o que é a chamada cuestión. Se unha persona está facendo unha intervención sobre un tema anunciado e está disgredindo totalmente dese tema, unha chamada 3 veces a cuestión supón retirarlle a palabra. Eso se lle podría aplicar montós de veces a algunhas das persoas que utilizaron neste momento a tribuna do Parlamento. Eso é desagradable. Pero hai outro aspecto moito máis grave, que é a chamada orden. Cando unha persona co seu discurso ou desde a súa bancada está, de alguma maneira, entorpecendo o que é o normal debate, hai unha primeira chamada a orden, unha segunda chamada a orden, se persiste nesa actitude, advertíndolle que unha terceira supón expulsión. Non é agradable expulsar a un diputado do Parlamento, sobre todo dun pleno. Eu xa tuve que facelo con un. E é unha cosa que é moi desagradable, porque é un momento de tensión. Que é o que se pide aquí? Oye, pois se pide, todos somos conscientes de que votando ali tantas horas pode haber un momento, eso todos o entendemos, pero esta actitud permanente de querer provocar, de querer, tal, me parece que convirte eso nunha presidencia difícil. Ha habido muchas ocasiones, usted lo ha dicho, ha habido muchos motivos y muchas ocasiones. Muchas. Por ejemplo, ¿Por qué no se ha hecho con el señor Beiras hasta ahora? Yo, por ejemplo, como fui un diputado que estuve moito tempo na bancada, eu suelo ser un diputado que me gusta o discurso de certa tensión, pero sin faltar yo respeto a nadie. A mí non me gusta cortar, ahora que me toca presidir, o discurso dunha persoa que está na tribuna. Pero eu teño por norma, cando dice algunha palabra que pode ferir o sentimento dun grupo ou a dignidade dun grupo, eu que fago e lle chamo a atención despois de terminar o seu discurso e lle pido, pois, por favor, que retire eso porque pode ser ofensivo para o grupo. Algúnas veces o fan e outras veces non o fan. Se o fan, perfecto, lle dou as gracias. Se non o fan, o retiro eu. Por exemplo, eu non podo aceptar nun debate, porque eso pode molestar a moita xente, que un señor salga á tribuna do Parlamento dicindo que los que estamos deste lado, o da dereita, PP, felaciones de non sei qué con los de Madrid ou unha felación espiritual al Papa. Eu eso, con todos os respetos, non o podo tolerar. E terminado o debate, lle dixe, mire, ainda que xa sei que vostede utilizou unha metáfora, esta metáfora pode ser lesiva para moitas persoas. Por lo tanto, eu lle pido que vostede retiro eso. Non o quixo retirar, e eu o retirei do diario de sesións. Ora, tú me dirás, para que serviu eso? Porque xa por medios de comunicación se fixeron eco deso. Home, pois porque para a historia do Parlamento non queden polo menos reflexadas nas súas actas barbaridades dese calibre. É para o único que sirve. Claro, como comprenderás, eu prefiero deixarlle que faga outra mecánica, podría ser, nada máis que o diga, interrumpilo, pero estaríamos constantemente interrumpindo a quen está no uso da palabra. Eu sou máis partidario de que a xente poida falar e depois o que dixo mal se lle retira. Martín. Bueno, eu enlazo co que decía Pepe de que o objetivo final da Comisión de Investigación esta son analizar as causas e as consecuencias da situación das caixas, ¿no? Entonces, naturalmente, si ese é o objetivo fundamental, habría que ir ao origen das cuestións, habría que ir parodiando o que decía Vargas Llosa, cuando se jodió el Perú, cuando se jodieron las cajas. E las cajas, o origen do cambio do sistema financiero en Galicia, desde logo ten moito que ver aí Miguel Ángel Fernández Ordóñez, cando el diseña a reforma da Lorca e que permite a politización das caixas. Entón, se este señor non comparece como fixo en Valencia, eu creo que queda moi desvirtuado todo o que é a comisión.
Eso en primer lugar. En segundo lugar, enlazando co que dice Ana, no tema da situación actual do Parlamento, dá impresión de que a oposición está facendo un esquema que a oposición real faise na calle e no Parlamento que se fai a caixa de resonancia, por así decirlo, e de alguma maneira buscar, como non se teñen votos, bueno, pues polo menos ter espectadores, ¿no? Que haxa espectadores e que haxa un pouco de show para ver se incrementa eso. E eu creo que ante eso hai determinadas bulas que non poden seguir, e eu creo que aí ten unha responsabilidade usted e a presidencia do Parlamento no sentido de cortar determinadas actuacións claramente lesivas, perjudiciales e que desde logo que non nada edificantes, non? Vamos a ver, dúas cousas. Non nos adiantemos, non sabemos se vai a comparecer Fernández Ordóñez. Eu creo que vamos a esperar. No mellor comparece Fernández Ordóñez. Eu de momento non teño ninguna comunicación que me diga que non vai a comparecer. Por lo tanto, estou de acordo contigo que sería unha comparecencia moi interesante a dele, porque nos podría dar moitísimas luces sobre esta cuestión, como tamén sería moi interesante que comparecer a Almunia, porque son dúas persoas as que nos hemos dirixido en montós de ocasións. Unha delas, incluso hai un acordo do Parlamento onde todos os grupos manifestaron a intención de que non houbera quitas. E iso se mandou a Europa e se mandou ao Mercado Nacional de Valores. Por lo tanto, sería importante que estas dúas persoas compareceran. Pero, bueno, vamos a esperar a que isto se vaya camiñando. Con respecto ás responsabilidades que temos a Presidenta e eu acepto esas responsabilidades e estou de acordo con eso. A nosa obligación é velar para que os debates se fagan da mellor forma posible e que cada diputado poda expresarse libremente. Pero claro, isto tamén requiere que os diputados deben de colaborar un pouco ca presidenta e co vicepresidente, neste caso, cando está na función de presidir un pleno. E claro, isto a veces non é fácil. Eu tuve que suspender o outro día o pleno durante 15 minutos, porque estaba eu presidindo, porque eu tampouco podo consentir que entre unha bancada e outra estén intercambiando os insultos. Eu non podo chamarlle a atención a 7 ou 8 personas a vez. Eu prefiero suspender o pleno e digo, señores, hasta que isto este máis relajado, hasta que aquí se poida falar como debe ser, que é unha Cámara de Representación Popular, eu suspendo o pleno 15 minutos. E suspendín o pleno 15 minutos, non teño ningún problema. Ora, se tú que me estás pedindo é que nós temos que ser máis tajantes nas chamadas ao orden, bueno, pois eu, ao mellor, acepto que sí, que hai, e que nadie debería de ter bula neste Parlamento. Nadie debería ter bula, eu tamén estou de acordo con eso. Todos os diputados ali son iguales, desde o presidente da Xunta, cando ejerce a súa función de diputado, porque hai que recordar que para ser presidente da Xunta hai que ser diputado, hasta os líderes da oposición. E todos deben de... Pero claro, se tú, me imagino que sí, eres un bo observador, daraste conta de que mayoritariamente hai un incumplimiento por algunha das partes. Entonces, nese sentido, pois eu creo que sí, que ao mellor temos que facer unha reflexión máis profunda e ao mellor ser un pouco máis, digamos, non me gustaría dicir a palabra autoritario, porque non é, non, ser máis moderadores, para que o debate se poida levar... Sobre todo porque se non cala na opinión pública de que o debate, o Parlamento, que é un espacio de show e que a oposición real, onde se consiguen cousas, onde se modifica os acontecementos, é a rúa, e no Parlamento non se fan propostas, sino que se fai espectáculo. E iso é negativo. Un amigo meu comentábamos outro día, e é unha broma, para un pouco distender un pouco este debate, dicíame, moitas veces decides aí no Parlamento que isto estáse parecendo máis unha taberna. Oe, perdón un momento, vou empezar a reivindicar o honor da taberna, porque non é así como pensades vos. E é certo, hai veces que o Parlamento non é o que debería ser. Eu son o primeiro que, depois de tantos anos ali, non vivín situacións como a que estamos vivindo nesta legislatura. ¿Y se le ha pasado por la cabeza la expulsión del señor Beiras? ¿Lo ha valorado? Vamos a ver, eu tuve que expulsar a un diputado, creo que todos o vistedes, porque eso foi, porque considerei que eso era, primeiro, era un insulto ao grupo, era un insulto á institución, porque era un insulto á segunda institución, que é a presidencia da Xunta. Non pode un diputado salir dende a tribuna do Parlamento con un sobre onde iban billetes de 500 euros, porque eu, como estou de espaldas, eran billetes de 500 falsos, e coller e tirarlos ali ao presidente. Eso non se pode consentir. E era a terceira chamada a orden, eu expulsei.
non tuve ningún problema en expulsalo. Co consiguiente tensión que se generou despois, de que se non estaban de acordo, que se foi moi rápido na expulsión, que se non deixei pasar 3 minutos, e que foi correcto. Pero o asunto pudo velo todo o mundo nas televisións, creo que foi unha falta de respeto absoluta a unha institución e unha falta de acordo a un grupo, e iso é motivo depois de 3 chamadas a orde unha expulsión. Se hubiera pasado con Beiras, eu hubiera feito o mismo. O teño claro. E levo, e conozco fai moito tempo o señor Beiras, pero unha cousa non quita a outra, que podemos ser e ternos un respeto mutuo, como eu lle teño a él, e leva moitos anos comigo, casi con toda a seguridade que temos unha boa relación persoal. Eu, se nun momento determinado a situación pois desemboca en algo que perturba o normal funcionamento do Parlamento, eu creo que unha persona que este ostentando o cargo desto non nos debe de temblar o pulso para isto. María. Eu, se non lle importa, volvo ao tema da comisión. Vostede non cree que pode quedar unha certa frustración en ese ámbito que fixo referencia varias veces pola preocupación que lle provoca o grupo das preferentes o remate desta comisión, tendo en conta de que non vai a ter capacidade prácticamente vinculante ninguna, nin toma de decisión con respecto a este ámbito, e tendo en conta que hai moi poucos días vostedes votaron a favor dunha proposta feita do bloque con respecto a, digamos, recuperación da parte da totalidade das inversións por parte dos preferentistas, tendo en conta que iso é unha decisión evidentemente de ámbito nacional e que ademais é un compromiso establecido entre España e Bruselas nun memorándum. Non queda un pouco desa sensación de frustración de que se fan moitas actuacións, pero que despois, evidentemente, é un asunto que tamén lle supera, que non poden chegar a decidir nada respecto a iso? Vamos a ver, aquí hai varias cousas. Eu creo que tamén, esta é a miña opinión, eu creo que na medida en que isto vai avanzando, eu creo que vai a ir desaparecendo algo de tensión. E explico por qué. O outro día o presidente da Xunta fixo un anuncio para min moi importante, que así tuvo o seu reflexo nos medios de comunicación. E é que a través dun arbitraxe rápido se vai a solventar pois a situación de pequenos aforradores, todos aqueles de menos de 10.000 euros, que estamos falando dunha cifra que son próximos 20 e pico mil. Si temos en conta, por outro lado, tamén, que hai casi xa 18.000 asuntos solventados por a vía de laudos, pois estamos falando de que o 40, casi o 50% desto está solucionado. O 50% xa empeza a ser unha cifra. Se a maiores lle añadimos que o presidente da Xunta anunciou outro día, en sede parlamentaria, e o presidente da Xunta neste é un home serio, que vai a seguir potenciando o arbitraxe a unha media de 350 arbitraxes diarios, nos podemos meter nunha cifra de que ao mellor en 3-4 meses teñamos solventado o 70 ou 80% de todo o que son os preferentes. Habrá asuntos que terminen en xulgado e habrá asuntos que se poidan solventar por outra vía. Por tanto, eu espero que esa tensión, na medida en que se vayan solventando, poda ir solucionándose. Sempre dende a diferencia que tú entendes que non é o mesmo o pequeno aforrador que o que foi un inversor. A min ese anuncio do outro día do presidente me pareceu un anuncio moi importante, que creo que pode de alguna maneira suavizar un pouco a tensión que neste momento están vivindo os preferentes. Cousa, por outro lado, que non é máis que darlle unha xusticia a un tema que nunca se debeu de producir. Bien, sí, es una pregunta. Vamos a ver, en la comisión de investigación que usted preside nace con consenso, como decía al principio. Ha habido un acuerdo unánime sobre los comparecientes. Sin embargo, la comisión de estudio sobre la corrupción, que se ha constituido prácticamente al mismo tiempo, no ha sido capaz ni siquiera de llegar a un acuerdo sobre esta lista de comparecientes. ¿A qué achaca usted que haya sido posible el consenso en esta comisión sobre las cajas y no en la de la corrupción? Y si esto augura también que va a ser más fácil llegar a un acuerdo entre los grupos en las conclusiones de la comisión de las cajas que en la de la corrupción. Vamos a ver, eu creo que hubo acordo na Comisión de Investigación das Caixas. Eu segui moi atento a esa sesión, cando eu lle presento o plan de traballo. Efectivamente, eu presento un plan de traballo. Hai que entender que a mesa da comisión a compoñemos un presidente, que son eu,
unha vicepresidenta que é tamén do Grupo Parlamentario Popular e unha secretaria que é do Grupo Parlamentario Socialista. Eu teño que pensar que nesa comisión hai 4 grupos, PP, PSOE, AGE e BNG. Claro, eses dous non habían remitido ninguna proposta. Entonces eu teño que presentar unha proposta. Qual é a única proposta que eu podo presentar? Tiro da maioría, tiro da proposta do PP. Póñolla encima da mesa e digo, sobre esta proposta debatan ustedes e cheguen a ese acordo. Entonces debatiron sobre a proposta do PP e chegaron a ese acordo unánime. Por qué? Porque hubo unha generosidade moi grande por parte do PP e por parte dos outros grupos. Tamén teño que dicilo. Esa generosidade plasmouse nese acordo. E ese acordo é o que, ao final, bueno, pois cedendo uns dun lado e outros de outro, cun receso de 15 minutos, que tampouco foi tanto, presentaron un plan conxunto que é o plan que vamos ahora traballar, con información e con comparecencias. A mí me pareceu exemplar ese caso. E o mesmo que naceu así, espero que ese consenso chegue hasta o final. A outra comisión é máis complexa. A outra comisión é un pouquiño máis complexa porque non naceu con ese consenso. Posiblemente, quero entender, porque non estou metido nesa comisión, porque se citaban algunhas personas para o tema da corrupción que, bueno, que a mellor había un certo desacordo nesa proposta, non? E creo que eso, pois creo que foi o motivo porque non se chegou a consenso. Unha breve pregunta, Pepe. Brevísimamente, decía que o asunto das preferentes nunca debe producirse, pero si lles pasou por diante das narices a todos vostedes. O decir vostedes, refirmo aos políticos e aos consellos de administración, o gobernador do Banco de España e a propia Xunta, que tiña competencias en ese asunto. Entón, estamos no asunto aquel que decía Juan Diriarte, crean os pobres e agora crean os hospitales. Agora queren remediar unha situación que ustedes mesmos non quixeron evitar. Eu creo que o tema das preferentes, a mí se hai algo que o único que me molesta, eu digo con toda a claridade, é que estemos sempre cando naceu ou cando non naceron o tema das preferentes. Eu creo que o tema das preferentes naceu a cabalo de varias legislaturas, isto é así, a cabalo de varias legislaturas. O sea, que aquí responsables hai moito. Eu creo que ese tema debemos de enterrarlo. Enterremos xa como naceu o tema das preferentes e poñámonos na realidade do tema dos preferentes. Aí hubo moitos fallos, pero quizá o principal fallo máis importante que hai neste momento é que hai unha xente que foi estafada, é que esa xente hai que darlle unha solución. E aí é onde debemos de empurrar todos. Eu celebro cada vez que hai un acordo unánime no Parlamento onde se dirige a Europa ou se dirige a Madrid dicindo non queremos quitas, e queremos que se solvente isto de unha vez. Isto é o mellor acordo. Se a Comisión, ao final, plasma ese acordo e, ademais, é capaz de meter algo máis que inste a Madrid, que inste a Europa, que inste a onde proceda, benvida sea a Comisión e que solucionemos os temas das preferentes. A mí me dá moita pena o tema das preferentes, porque nós estamos na calle, creo que vos pasa como a vos. A mí me dá moita pena. Entendendo que a Comisión o que pode facer é propiciarlles unha solución desde o ámbito político. Ahora, claro, judicialmente e económicamente eso ten... Ora, se empuxamos, se empurramos todos, eu creo que ao final se podía chegar a esa solución. Ojalá, o deseo de vos razón. Señor Santalices, muchísimas gracias. Vamos a estar pendiente, evidentemente, en este programa de la evolución de esta comisión. Seguramente que más de alguno de nosotros estará pendiente de esas comparecencias, sobre todo de algunas que son muy vistosas, ¿no?, por sus nombres. Muchísimas gracias y muy buenas noches. Muchas gracias por vuestro interés. Hacemos una pequeña pausa, 2 minutos, y volvemos con el resto de la actualidad. Hasta ahora mismo. Vouche dicir cual é a miña opinión. Pódase a bautizos, Mira, Tantejondo. eu creo, vamos a ver,